Bueno, onte Antonio, que é o propietario desta explotación de bisóns, preferiu non entrar no Hora Galega, e nós esta mañá, ben cedo, mandamos ali un equipo, a nosa compañeira Yaiza. Primeiro que nos di, pois non está preto dunha aldea, quizáis por iso non había denuncias, porque é unha zona na que non vive ninguén preto, e atopou a Antonio. E preguntoulle a discrepancia absoluta entre o que nos conta a ONG, que grabou as imaxes, e o que nos di Antonio, parece que falamos de mundos completamente diferentes. E máis, el utiliza unha frase que nos chamou moita atención: non me recoñezo nas imaxes. Por que el o das imaxes? El di que non. El di que non. El di que non. Non é nin el, nin ningún empregado. Ímolo ver. Despois de ver esas imaxes onde se pode ver unha presunta situación de maltrato nesta granxa de bisóns de Abegondo, hoxe quixemos vir ata aquí co obxectivo de falar co seu propietario. Puidamos falar con el, non quixo dar declaracións á cámara, pero sí nos atendeu e nos contou a súa visión. Contounos que ese vídeo en que se ve como unha persoa colle o bisón e o tira, nega rotundamente que se gravase nas súas instalacións. Di que esas imaxes non pertencen de ninguna maneira á súa granxa, que esas situacións non se dan aquí. Tamén negou rotundamente que cando falecen os bisóns se deixen ali, di que automáticamente en canto falece un animal se retira da granxa. Asegura tamén que xa se iniciou unha investigación porque onte mesmo vieron ata aquí técnicos da Oficina Agraria para facer unha inspección. Eu preguntei tamén a este home se recibirá algún tipo de comunicación por parte da Garda Civil. Dixo que polo momento non, pero que esperará a calquera comunicación para que este asunto se esclareza cas correspondentes investigacións. Nosotras aceptamos y publicamos imágenes que vienen en plano secuencia con una verificación de la fecha y de una geolocalización GPS. Es a través de esa información por la que podemos identificar que efectivamente se trata de esa explotación, ¿no? Todas las imágenes que se han visto, ¿no? Y que se publicaron. Y bueno, realmente lo que se ha visto en medios pues es una parte, ¿no? A Fiscalía se le han entregado casi 3 horas de material. Polo momento parece que non recibiu notificación da Garda Civil, pero vos si tedes esa denuncia en curso, non, Julia? Estamos pendientes de que nos confirmen si se ha admitido a trámite o no, que esperamos que vamos, en los próximos días se tome en consideración, ¿no? Sí que es cierto que durante estos días nos han ido contactando personas que han estado de alguna forma vinculadas a este tipo de granjas. Y bueno, pues estamos analizando toda esta información para ver cuál podemos publicar y poder tramitar todo. Quixera remarcar unha vez máis que pois esas imaxes tedes a absoluta certeza de que se gravaron aquí, non? Exacto, 100%. O propietario comentounos que en 40 anos que leva xestionando esta explotación pois nunca tivo ningún tipo de problema e de feito puidemos ter acceso tamén a un comunicado da AGABI, da Asociación Española de Granxas de Bisón, que di que non tiña ningún coñecemento destas denuncias, que estará moi pendentes dos resultados das investigacións oportunas que se levan a cabo, pero que tamén vai iniciar unha investigación para esclarecer a veracidade das denuncias e tomar as medidas oportunas.